pasa, Linda? Tes que pasarlle a bola a Rafa. Xa non quero xogar máis este xogo. É unha leria. É unha pelota estándar. Non está deseñada para xogar a outra cousa. Tutu ten razón. Podería ser moi perigoso. Non vos acordades cando intentamos xogar ao tenis coa pelota de baloncesto? Foi un desastre. Non sei. Ten que haber máis xogos aos que poidamos xogar cunha pelota normal e corrente. Ben, eu oín lendas nas que a xente falaba dun extraño xogo no que se xogaba cunha pelota, cunha rede e sen raquetas. Non digo máis. Vaites, un xogo lendario. E onde os coitaches? Pois na radio, Tutu. Na radio, dai saen todas as lendas. Pois claro, o xogo do que fala Rafa é o voleibol. Estou segura. Badagá! Así é, Nina, voleibol. Polo que sei, xogas en 2 campos separados por unha rede onde cada equipo tenta que a pelota toque o chan do campo contrario. Pois a que esperamos? Vamos pola rede. Saco eu. Ui! Ben, punto para nós. Anda! Bendito, Nina. 2-0. Ai. ¡Buah! ¡Increíble! 25-0. ¡Somos los mejores! ¡Oe, oe, oe, oe! Ai, a verdade que aínda que perdésemos, hai tempo que non o pasaba tan ben xogando a algo. Por min xogamos outra. Ben, perdemos por moi pouco e puiden remontar o partido en calquera momento. Tutu, intentámolo, pero foron mellores e gañaron. O importante é pasalo ben. Sí, Tutu, non é culpa túa. As xirafas estamos feitas para o deporte e a competición. Ou crees que son o mellor patinador da historia por unha casualidade? Non, é porque son unha xirafa adestrada. Amólame perder porque eu son o mellor dos mellores cunha pelota. O problema foi Linda. Que? Non estivo nada áxil, torpe mesmo. Paréceme fatal que digas iso. Acaso poderías gañar ti só? Rafa, pásame a pelota. Pero que faz? Respondendo á túa pregunta, Linda, voando podería gañar vos aos 3 e eu soiño. Cando? Sí, sería moito máis divertido e podería gañarvos facilmente aos 3. Ti contra non os 3? Sí, son o mellor que coñezo neste deporte que acabo de inventar, o voagol. É o voleibol voador. Soa ben, pero sinto, Tutu, nós non imos poder xogar. Polo menos ata mañá, que sería o tempo que necesite para fabricar unhas pequenas ás coas que poidamos voar. Podería desatar un globo para flotar. Logo, logo. Vou polos globos. Non, Tutu, iso é complicalo todo. É o que ti quererías para que che fose máis enxelo gañar. Non xogaremos desde o chan. Ti xoga desde o aire ou desde onde queiras. E que gañe o mellor, vale? Vale. Saco. Ben, parece que xa sabemos quen era o que peor xogaba no outro equipo. Iso foi un punto de vantaxe que vos dou para que cando perdades non esteades a 0. Xa, sacamos nós. Véseche un pouco canso e non o entendo. Porque se supón que isto non debería supoñerche ningún esforzo. Estou cantando para despois non ter unha escordadura cando vos gañe. Punto! Ai, xa non podía máis. Tutu, mira como bailo. E sen canción nin nada. Sacamos outra vez. Testelo. Tutu, pásanos
pelota, que lle toca sacar a Nina. Peota, Tutu, peota. A ver se é pra hoxe, Tutu. Rapaces, esperade. Que pasa, Tutu? Perdón, tiñas razón. Se perdín antes é porque non souben xogar en equipo. Non pasa nada, non hai nada que perdoar. Sabía que non o dicías en serio. A fin e ao cabo somos amigos. Agora sei que o mellor de xogar cos teus amigos é pasalo ben e non só gañar. Ben, hai que admitir que para xogar ti só deuseche bastante ben. Sí, a verdade é que voando dáseme moito mellor. Pois non se fale máis, que en cada equipo haxa un xogador voador. Vou por globos. Oe, Rafa, de paso trai algo de merendar. E que traio? Pinacas con queixo. Espinacas? Por que agora de súpeto a Nina lle gustan as verduras? Non o sabes? Tupa contounos que as verduras daban moitísima enerxía e forza. Vaya, forza verde, supoño, como a das árbores. Supoño que sí. Contigo